Con este estreitamento de mans, o voceiro do Goberno da Deputación e o alcalde de Foz selaban o acordo para a construcción no municipio fozense dun novo refuxo de animais abandonados. Un convenio que é un paso máis nese traballo que vimos facendo o longo e ancho de toda a provincia para axudar os concellos a asumir unha competencia derivada dunha modificación legislativa, dunha imposición legislativa da Xunta de Galiza que os obriga pois a facerse cargo dos animais abandonados é un paso importante tamén para cubrir unha serie de deficiencias que temos A nova infraestructura solventará os problemas de colapso na no actual canceira focense e dará servizo aos concellos da Mariña que o precisen. Ambos dirixentes asinaron o convenio polo cal o Executivo Provincial destina 90.000 euros a construcción das novas instalacións que terán capacidade para uns 40 cans e gatos, mentre que o ente local aporta os terreos situados na parroquia de Mañente, o lado do Punto Limpo, e 38.000 euros procedentes do Plan Único Provincial. Eso sumado a outra ampliación, a outra implantación do servicio no Concello de Faladouro, con 30 animais, fai que, pois, en pouco tempo, aumentemos en 70 a capacidade de albergue de acollida dos animais que son abandonados. Agradecer a, a Diputación dentro pues, dese, desa boa dinámica que hai entre a Diputación e o, e o Concello. O organismo provincial leva investido este ano 800.000 euros na atención e coidado de animais a través da rede provincial de refuxos que financia por toda a provincia. Un esforzo inversor que fai da nosa unha provincia máis humana.